Pois comezamos conversa co grupo Silvas, co grupo de gaiteiros daqui de Monforte. E como sempre imos a empezar por saber un poquinho máis da súa historia. Para ello imos a falar con Jesús Rodríguez e Arturo Rodríguez. Eles son irmãos e como me decían hai uns días levan pois quizáis máis de 50 anos tocando, máis de 50 anos de gaiteiros. Vamos a ver, Jesús, é verdade iso ou non é verdade? Sí que é verdade. É verdade. É verdade. Fáleme un pouco da historia do grupo, como empezaron. Pois como empezamos, antes sembrábase moito pan, sembrábase máis que agora, non? E nas leiras do pan, eu iba con unha navalla, e quitaba, se digo, unha lengüitiña así da caña do pan, e metía dentro dunha caña da avea, que a caña da avea é máis gorda. Feguelle unha lengüitiña e puñía unha con 6 buratos que era o punteiro na boca. Tocaba que as dúas xuntas. E a outra faguíame de ronco. Puñelle unha caña nada máis e faguíame de ronco igual. E a que facía de punteiro tiña 6 buratos nada máis. E empezaba, claro, xa estábamos tocando así xa con elas. De pequenos, por aí, máis ou menos aproximadamente de 11 anos, 10, 11 anos. E despois... Pois que vai dicir, muller, por o asunto do punteiro. Bueno, xa se comprendían algo as piezas que tocábamos. Sí, xa se empezaban a entender. Pero despois ali o meu viciño, o compañeiro que tocaba tamén comigo, dixo-me, Jesús, mira, agora en canto que o teu pai está dormindo a siesta, e está o meu tamén, pois entonces vai por punteiro, o pai levámonos, e marchamos alá para un souto que había uns caracochos grandes non castiñeiros furados por o medio. E nesto, foise, e eu, claro, dixenlle, Pepe, mira que se non lo saben, vannos dar unha malleira, e dixo, non, que agora están dormindo. Dixo, mira que o punteiro berrache máis que as gaitas, as pañetas nosas, que as cañas. E el, bueno, meteu-me na cabeza, quanto que foi que eu fun, e tiña moi ben preparadiña, nun armario, sí, nun armario, e ali o pai, dentro dunha saquitiña, dunha fardiguiña, e estaba atada cun cordón. Pero eu como antes tiñamos tanto medo, antes de desatala, contei os nudos que tiña, para volverlle deixar os mismos para que non soupera que eu andaba na gaita. Eso. E claro, eu despois fun volví a atar outra vez tal cual como estaba. Pero cando estábamos tocando, alá nos castiñeiros, baixo o meu veciño, non sei como miramos, e digo-lle eu, mira para ali, mira onde están os gallanfantes, na esquina dunha palleira, estaban aselando ali, xa estaban nos vigilando. Bueno, despois separamos de tocar, e xa se nos cambiou, tiñamos a sangue xa toda nos bolsillos, xa non tiñamos ninguna no corpo, con medo que lles tiñamos. Pero eles conoceron que lles tiñamos medo, e despois berraron nos iles e dixeronnos, bueno, seguide tocando, palabra de honor que non vos pegamos, vide tocando de aí aquí, vide tocando de aí aquí. Así mesmo foi, nós chegamos ali e volvemos tocar, claro, tranquilamente. Según chegamos, noso pai foi ao armario e sacou a gaita completa, montou-nos a gaita completa outra vez. Bien. Claro, estivemos tocando, pero o pai do meu veciño agarrou e fixo un bombo. Il tamén, que eles eran gaiteiros, precisamente. Fixo o bombo il tamén. Sentíase desde a parroquia de Nogueira, que nos éramos de Vilaúixe. Depois, o noso pai, e vais á banda de chantada, cúmpralle a equipo irmão, cúmpralle a caixa, a música tamén de chantada, a banda. E despois viñábamos ás noites, e como eran as noites grandes, non? Unhas veces tocaban eles, outras veces tocábamos nós. E o meu veciño tamén, depois fixe unha gaita nova tamén, un señor que había ali en Soutariz, e fixe unha gaita nova tamén, eles unhas veces tocaban eles, e outras veces tocábamos nós, e así foi emprendendo cousa. E éramos 3 veciños, digo nada máis, pero era o sitio máis divertido de toda a parroquia, porque como tocábamos os domingos, chamábase ruadas, non? Facíamos ali as ruadas ali, viña xente de todos os lados por ali abaixo. Eso, facíase así, casi todos os domingos. Moitas veces íbamos á misa e despois dicíamos, tocades hoxe, e decíamoslle nós, veremos aves, se por se acaso tocamos, sabemos de tirar uns cohetes. E entonces, claro, pero viña xente de Castro, viñan de Campo Ramiro, viñan de San Pedro, viñan de Santiago de Arriba, de Soutariz, de Nogueira, de moitos lados. Se facías unhas ruadas que antes era nada importa, pero era máis divertido que agora.
Sí. Así foron empezando logo. E conteme, Arturo, a vostede tocoulle a caixa, porque lle caiu mellor tocala ou por outra cousa? Como o noso veciño tamén tocaba o bombo, entonces pois se fixeran, antiguamente fixeron un tambor para min. E claro, o tambor facía moito sonido, moito ruido, está moi antigo e tal. E vais o meu pai comproulle, pois a chantada comproulle a caixa, a banda de chantada, e dice, bueno, usted vende má caixa? Dixo, sí, vendo. E dice, canto me quero por lá tanto? Non me acordo canto lle costara. Entón, despois, agarrou e quitou de carteira, pagoulle a caixa, chegamos con ela a casa. Despois, fomos tocar a Vilouxa, a nosa parroquia, e xa digo, despois vimos ali tocando e o noso pai gozaba vernos tocar. E dicía, pois mira que lle dá xeito, a tal hai que lle comprar unha caixa en condicións. Resulta que despois volvemos vender, era unha caixa de cubana, chamabanlle, destas antiguas de Cuba. Como era esa caixa? Era dorada, de metal dorado, pero descubría manchas, entón tiña que andar limpa nela. Entón agarrei e despois compraronme vindina, xa esta hora vai bella vindina. Resulta que despois viñemos para aquí e botamos 20 satanos sin volver a tocar, e viñemos para aquí e eu ya nunca tocaba, que facía as gaitas, que lle chamaban jollanas, volveunos outra vez, non sei como tocou a dicir que nós tocábamos antes nun grupo de gaitas nos veciños ali no noso pueblo. Resulta que despois dixo que, pois teño eu tamén toco a gaita, temos que armar un grupo. Entón agarré e beba a noite a trouxe, pero agora vendemos noso gaito, a caixa, tal. E dice, tiña gaitas a caixa, tal. Bueno, despois, vou ver que lle dábamos xeito. Empezou e dice, bueno, non se preocupe de que xa está o grupo armado. Baixa despois, claro, tocaba con un tambor que me prestou il, pero despois encargamos unha caixa nova que é a que teño, a Vitoria, unha caixa de banda. Entón, o señor Tadeu, para descanse, que morreu da banda de subir, sai que caixa máis curiosa, máis boa, tal, vou encargar eu tamén outras dúas para a banda. E trouxeron as dúas bandas, pero eu conservei-na ben, está como nova, está nova. E unha cousa, vostede contábame que a caixa pesalle algo, non? Pesa 4 kilos. E gracias ao cinto que colgo no ombreiro, que me aguanta o lombo con ela, senón non podía tocar. Un cinto ancho, entonces con cinto na cintura engancho, estou acostumbrada, ahora que sea o tempo que sea, eu aguanto. Vostedes chamanse xa desde un comezo os Silvas, son os dous únicos integrantes que están desde un principio. Ademais, a un de vostedes debenlle o segundo nombre, porque conocen o grupo porque lle chaman tamén os gaiteiros do Pequeniño, tamén, non é así? Claro, porque como son pequeniño, non me parece mal que me chamen Pequeniño. Decíame vostede antes, non somos 5, somos 4 e medio, non? Porque, bueno, é que onde me poño eu non me sopon outro, pero claro, son a mitad un home, claro. Que lle iba a dicir eu, donde saliu o nombre dos Silvas? Puxeron o nombre por alguna cousa? Nós mesmos aquí moi forte. E por que? Por que puxeron o nombre? Gustábanos o nombre dos Silvas, polas Silvas gustounos ese nombre. Silvas é moi nombrado porque Silvas hai nas en todas partes. E entón polas Silvas todo o mundo sabe que vamos É bon de chamar. é bon de chamar e además que darse cuenta mellor todos polas Silvas. Pois hoxe en día son 5 en total os homes que forman este grupo. Son un clarinete, 2 gaitas, un bombo e unha caixa, non? Pois imos seguir coñecendo un pouco máis estes homes que integran este quinteto de gaiteiros os Silvas daqui de Monforte, pero antes imos a escoitar outra canción deles.
Pois seguimos coñecendo os integrantes do grupo Silvas. Agora imos a falar cos gaiteiros, imos a falar con Luís Álvarez e con Roberto Sarmiento. Luís, digo eu que son moitos anos os que leva vostede tocando a gaita, non? Bueno, desde 14 anos levo tocado, anduve nun grupo na aldea e despois paramos e no 88 por aí pois anduve aí con un grupo de Monforte outros 15 anos e agora salín daquele grupo e viñen para onde esta xente e aí que estou moi contento con eles. Sí. Digo, Roberto, ti ao mellor levas uns pouquiños menos anos tocando, non? Algo menos levo. Algo menos, canto? 12 ou así tocando. Sobre 12 anos. Este é un grupo, como quen dice, un poquiño familiar, porque antes falábamos con dous irmãos e agora estamos falando co fillo do que toca o bombo neste grupo, así que a cousa queda un poquiño familia. De onde che veu a ti a afición de tocar a gaita? Pois meu pai que me meteu nunha asociación que había no barrio a aprender e foi así como me empezou. Gustoume o instrumento, entonces empecé desde pequeno e caime ben. Que che resultou máis difícil de aprender a tocar a gaita? Non sei, como empecé pequeno non sei. Fun collendo pouco a pouco as cousas, sí. Eso de hinchar o follo ao mesmo tempo e... Sí, claro, cando era pequeno costaba máis. Ahora, claro, ahora inflo mellor. Agora vas mellor. Sí. Luís, cales son os cuidados básicos para unha gaita? Bueno, a gaita non ten moito cuidado, hai que ter cuidado, non lle dar un golpe, hai que ter cuidado a parar a tocarle, desmanchala e poñer as palletas a secar. É o único que ten, a quitarlle auga. Non ten outra cousa. Non ten outra cousa. Nada. Para afinalas e todo isto eu teño escoitado moitas veces que as gaitas se desafinan con moitísima facilidade. Eso, como se corrixe de alguna forma, tratándoas dunha forma ou doutra? Pois eso hai que andar nas cañas e poñelas ben, porque de secas teñen un sonido, e así que se enchopan un pouco de agua, pois teñen outro. Entonces hai que andar, ás veces dan a lata, outras veces non. Eso depende, según o tempo. As gaitas que teñen vostedes que están afinadas en... Están en si bemol. En si bemol. Sí. Moi ben, pois imos seguir coñecendo aos integrantes do grupo Silvas. E agora falamos con Perfecto Sarmiento. Ele é o encargado de tocar o bombo, ele é o bombeiro. Bueno, é máis coñecido, vamos a decirlo, por Sarmiento. Con el imos a falar un poquinho do instrumento que ten. Contanos que cuidados son os que necesita un bombo. Bueno, eu levo pouco tempo nesto. A min a afición da música, pois empecé na Mili, que fixen a Mili na banda de ali do exército. E despois, claro, como entrou o fillo no grupo, despois ele convenceume e aí estou. Logo levas tempo tamén tocando, bueno, non? Un tempo, o sea, o tempo da Mili e despois unha afición personal miña con estas cousas, pero no grupo son o que menos tempo levo. A min contábanme que este bombo que ten algo de historia, non? Que hai bastantes anos que se comprou, non? Si, bueno, este bombo é propiedade de Jesús e de Arturo. Bueno, dicen que é moi antigo, e claro, os platillos tamén dicen que, según eles, que son tamén moi antigos e que teñen un sonido moi bon. E todo. E despois, o que é o tocar, hai que levar o ritmo con iles e as paradas e todo, e se se desvían un pouquiño mellor ilos levando, o bombo é o que ten eso. O bombo é, como quen dice, a parte básica casi nun grupo de gaiteiros. Se o bombo falla... Sí, bueno, tapa algunhas faltas e cousas, non? O sea que é o máis... O sea, para min que o toco para min é un instrumento importante. Despois, como a gaita é pos gaiteiros, o sea que todos en conjunto fais un equipo. E despois, en concreto, sale o sonido que se escoita. Dice moita xente que o tocar o bombo que todo é igual, e iso é mentira, porque cada canción ten un toque distinto, non? Que foi o que máis che costou aprender? Por exemplo... Eu que sei, o compás en conjunto de todo. Por exemplo, cando estamos tocando o saber parar, eu que sei, os contratiempos, eso é quizás o máis difícil, sí.
Pois seguimos percorrendo a percusión dos gaiteiros os silvas daqui de Monforte. Ahora falamos con Arturo Rodríguez, ele é o que se encarga de tocar a caixa. Ele é o que lle conocen como pequeniño. Arturo, é moi complicado tocar a caixa? Bueno, complicadas son todas as cousas. O que pasa que hai que estas cousas así de golpe porrazo non se poden coller. Hai que aprender como a quen aprende chamábamos antes o silabario. As primeiras letras hai que ir pouco a pouco, porque así de golpe porrazo unha persona maior non a colle. Ten que ser un chaval que lle tira a idea, que empece de noviño para tocar a caixa, porque a caixa é a que leva o ritmo, do grupo. E o bombo vai matando as faltas da caixa. É dicir, a caixa vai diante, tocando, e o bombo é o que vai rematando o golpe da caixa. E así compónse como unha batería dunha orquesta. Entonces, pois, é o que se leva dito. Isto hai que ter práctica para tocala, que non toca calquera. O bombo, que tiña un pouco de idea, ainda se vai collendo, que non é tan difícil tocalo. É moi difícil tamén, ten os seus contratiempos, as súas, eso, pero a caixa, xa empezando polos redobles, hai que saber redoblar, hai que saber levar o ritmo, que é que vai buscando os dedos das gaitas e do clarinete, buscando o ritmo. Entón, o que non leva ben o ritmo está perdido, nunca a caixa pode tocar ben. Claro, estas cousas hai que irlas de noviños. A música é unha cousa igual. Como non empecen de chavaliños, despois xa non se colle nada deso. A caixa necesita algún cuidado así específico? Claro, hai que limpiala, tela curiosiña. Eu afloxo-a, cando acabo de tocar, afloxo un pouco, os tornillos, volves a apretar, que estas son moi prácticas, que non é como estas caixas modernas que veñen agora, que hai que andar como a chave apretando, e estas ten aletas, aprétase, aflóxase e desaflóxase, velei? Aflóxase, tensase, como se quere. E destas agora non se fabrican, que dicen que non se fabrican desta, e eu estou contento, aunque é pesada, con esta caixa, porque é práctica para tocar, para apretar e afloxar, vamos. Agora pesar pesa 4 kilos, faltalle 2 onzas para 4 kilos. Pois sabe que lle digo, Arturo, que parece que non pesa eses 4 kilos, porque está vostede tocando, está cun aire, cunha alegría, que iso... Bueno, porque sempre me tirou a idea, a costumbre meu que sempre me tirou a idea, e foi-me caendo, e a min, iso saliu de min, que non tuve que me aprendese nada de nada. Aprendeu do oído, ou algo que sei, foi do oído, todo foi do oído, que nadie me aprendeu. Que é unha cousa boa ter un director que diga, mira, hai que fazer así, ben mal, eu toco a miña maneira, e nadie me aprendeu nada. Pois así. Pois para non aprender nadie faino vostede moi ben, que yo digo eu. Fago que podo. Pois vamos a coñecer outro instrumento que nos queda no grupo de gaiteiros os Silvas, que danos por coñecer o clarinete. Pois vamos a falar agora con Jesús Rodríguez, Ileu, que toca o clarinete, ainda que cando empezou me contaba que sempre tocou a gaita, depois decidiu cambiar. Vamos a ver, Jesús, é moi complicado compaxinar o son dun clarinete co dunha gaita? Chegalle ben. Eu, para contar a verdade, a profesión sempre foi a da gaita, non? Sí. Mira que sempre, toda a vida. Pero, eu, para contar a verdade, pois a min gustaba-me máis o clarinete. Eu gustaba-me máis o clarinete e hai por aí uns 16 anos aproximadamente por aí que toco. E collino eu solo, máis ou menos, por as notas da gaita. Tamén aprendeu do oído, tamén? Sí, do oído, que eu non sei nada de solfeo, ni cousa ninguna, nada. Sí, foi máis, xa digo así, metérame eu nunha habitación cerrado, eu solo, e a miña maneira, non, como sabía tocar a gaita, pois entonces, claro que eu tocaba mellor a gaita ainda que o clarinete. En cambio, xa se cuadra, como eu teño a costumbre do clarinete, ten os buratos máis raros cor da gaita, teño collido a gaita algunhas veces, teño moitos fallos na gaita, máis ainda que no clarinete. Oxe, claro, difícil é, porque a gaita, claro, ten 8 buratos nada máis, pero isto é un buffet, e é de 15 llaves. Isto é de 15 llaves, sí. Pero eu fazia desta forma.
como eu anduvera tamén aquí con outro grupo que andaba con nós, e tocaba ele o clarinete. E eu sentía tocar el, e sabía as notas que daba despois eu, e aquí tamén, cando eu collí, buscaba esas notas que daba ele, supoñer, a parte da gaita, non, daba unha chave e non me salía, daba a outra, despois xa me salía. E entón xa me quedaba na cabeza, non, onde tiña que pisar, cando a gaita baixa abaixo, e sube con a melodía arriba. Ese é o bonito dun clarinete dunha gaita. Sí. Necesita algún cuidado específico o clarinete? Sí, hai que limpiálo ben, se limpase ben con xidol, non? E eu limpo, para contar a verdade, con auga tamén por adentro, despois un pañillo así seco, non? Para que quede seco. E despois as llaves hai que darles, claro, algo de xidol, non? Eso. Este ten unha cosa que é moi vello, pero é moi antigo. Cantos anos ten o clarinete? Quizá sea o clarinete máis vello ainda que a mí, é case cor dous. Era dunha banda que houbera enchantada, porque este está en brillante. Si, está encima moi brillante, o clarinete este. Oxe non se fabrica desto. Non se fabrica porque eu quixera cambiálo. E xa lle escribira a Vitoria para que me mandaran un, e dicían que en diapasón que non tiñan, que non fabricaban agora. Sí, sí. Solo eu que eu sepa, por aquí todo de arredor, non hai máis que este, e ten outro Silvano que fai as gaitas. Sí, iso tamén o ten. Porque tiña ido ali, e viño, e mirámonos, están exactamente no mesmo tono os dous. Moi ben, Jesús, pois agora que xa coñecemos todos os instrumentos que hai no grupo de gaiteiros Os Silvas de Monforte, imos escoitar de novo outra canción que nos ofrecen.
Pois seguimos falando co grupo de gaiteiros os Silvas daqui de Monforte. Ahora imos a falar un pouco de como fan para reunirse, para ensayar, onde ensayan e todo. Jesús, como fan vostedes para ensayar? Onde se reúnen? Son todos de aquí ou como fan? Si, aquí na miña casa temos ali o sitio para tocarmos ali, cando que ensaiamos. Si. E cantas veces ensayan a semana? Más ou menos? Moitas veces cada 15 días, outra vez botamos o cuadro a un mes. E hai veces se cuadra cando se acercan as festas ou por etapas, estamos un pouquinho máis a menudo, se cuadra cada 8 días. Eso, máis a menudo. Eso. As cancións que tocan son todas copiadas de outros sitios ou teñen algunhas inventadas por ustedes que sacaron da cabeza ustedes? Estamos tocando cancións que tocaban as orquestas, varias cancións que tocaban as orquestas, bandas, cancións antiguas que tocaban o noso pai e un veciño tamén que tocaba o bombo, cancións antiguas, que sabemos muchísimas destas cancións antiguas de antes, que son as que se levan agora, que total, agora cancións modernas non veñen, únicamente algunha que tocan as orquestas, máis bandas e orquestas e gaiteiros temos que tocar das cancións antiguas que había, que son ben bonitas, por certo, algunhas son ben bonitas. Xa estuvemos escoitando alguna e alguna que vamos a escoitar ainda agora. E quedannos moitas que nós temos un repertorio moi largo. E quedannos moitas sin repasar, ainda quizá queden máis, é dicir, moitas máis bonitas das que tocamos aínda, pero claro, non acordan así todas ao momento, claro. E ademais quedannos moitas bonitas aínda sin tocar. Cales son as que máis lles piden a vostedes por aí cando van ás festas? Bueno, nós andamos ca juventud, porque tocamos o que vemos que a juventud lle gusta e lle vai ben. E aos vellos tamén lles gusta, Un poquinho de todo, non? Un pouco de todo. Jesús, onde teñen ido a tocar vostede? Conteme, contábame vostede outro día que estamos falando así antes un poquinho para facer as entrevistas. Decíame vostede que hai sitios que xa casi con que non fai falta que os chamen, que xa van dun ano para outro, non? Si. Empezando por o San Mateo, xa sube de 30 anos. Que van ali? Que vamos seguido todos os anos. Son moitos anos. Si, no San Mateo. Despois temos aí esta de Caneda tamén, que xa non me acordo tamén os anos que levamos nos aí na de Caneda tamén, igual. Si, en Villamarín o mismo. E además penso que teñen ido tamén por aí fora, que teñen salido incluso fora de Galicia, non? Si, que estuvemos fora de Galicia. Galicia temos a curiosidade de punta a punta. E logo depois tivemos 5 anos en León e 6 en Avilés. E daí vamos cando os pulpeiros aí que era moi conocido na carretera de Ourense, xa digo aí tamén como chamaban o Alfonso, e co Mosquito, e todo. Que eles levaban un pulpo para Avilés tamén. Eso. Ali vendían moi ben. Fomos moitas veces. Que ainda, cando estábamos en Avilés, precisamente, había, daqueles salíamos a esquí con sol, chegamos ali con sol, un día estupendo. Fomos ao fondo do pueblo e dixenlle, bueno, pois agora temos un día moi bon, e xa verá a tarde como ha de chover. E dito ben feito, nós chegamos arriba e xa chegamos mollados. Sí, e estábamos esperando ali un señor que era o presidente da Casa Galicia, en Avilés. E nós, claro, chegábamos ali, cando íbamos depois arriba, chegando a cima do pueblo, estaba ele esperándonos ali. Xa tiñan a mesa posta para comeren e todo. E despois agarrou e foi, e deu-me de señas a min que non paráramos. E despois, según estaba tocando, e que o irmão, como o vía así pequeno, non, que lle facía gracia, foi e colleu-no no colo, e nós pasamos, levounos para dentro. Xa digo, levounos para dentro. Había unha mesa que tiña máis de 40 metros de larga, E depois con 2 pasillos grandes por un lado e por outro. E estaba o gobernador de Ourense tamén ali. E nesto, colleu-no no colo, e entramos, xa digo, tocando en toda a redor, xa digo, demos a volta todo da redor ali, e nós tocando, e el con il no colo. Sí. E en León tamén estaban ali, estábamos no fondo de todo o pueblo, ainda había ali un jardín, e despois ali déranos unha sardiñada, me parece que fora, sí. Despois dixeronlles os ramistas, eran todo capitáns e coroneles, todo esta xente toda alta. E dixeronlle os ramistas, bueno, quedades vos aí, que a orquesta que vos chega a ver, os gaiteiros levámonos nós para arriba.
nós fuxemos, despois había un local grande que tiñan eles arriba. Estaban os oficiales todos ali. Eles, nada máis, era familiar, todo diles nada máis. Tuvenos ali hasta as 3 da mañá. Xa son horas tocando. Tuvenos ali hasta as 3 da mañá. Pero faltar non faltaba nada, de verdad. Ali aquilo daba gusto. Xa digo. Así, non? Jesús, imos facer un novo alto no camiño para escoitar outra canción.
Pois agora, como non, íbamos a falar da parte anecdótica, a parte que máis nos gusta así a todos da historia dos grupos de gaiteiros, non? A parte de que dos integrantes de Os Silvas levan, pois, ben máis de 50 anos tocando, ben máis deses anos no mundo da música, pois teñen alguna que outra historia curiosa que contarnos, como por exemplo que unha vez tocaron diante de dúas personalidades moi famosas, non é así? Sí. Fomos a Arneiro, non? Arneiro. E diante de quen tocaron, Arturo? Moi grande, moi grande. Había unha acequia do regadío e hasta a xente estaba toda para baixo, toda para baixo da acequia. Entón estábamos ao pé había outro grupo de gaiteiros, e estábamos nós mesmo ao pé da acequia, dentro, ao pé do escenario do rei e da reina que puñeron. Entón miraron e viron e dixen, acérquense para aquí. Acérquense para xunto de nós. Entón acercámonos e tocamos ali, un deles. E despois dixéronos que cando eles baixaran que tocáramos para o público ali unhas piezas no escenario. E tocámoslas. Xa digo, había pero moito público ali, moitos coches e moito público. E gustounos moito aquilo, gustounos moito. Así que foi toda unha honra tocar diante dos reises de España, non? Sí, por cierto. Iso guardarán unha boa lembranza, imagino, deso. E imagino que tamén terán alguna que outra historia así que contarnos, porque antes as festas eran de outra maneira, non é así, Jesús? O que? As festas antes eran de outra forma. Sí, era, por certo. Porque antes vostedes non tiñan un coche para ir tocar, como facían? Pois era andando, sí. Íbamos todos andando. Botaban días fora, por aí. Daqueles daba gusto, porque todos éramos unhos, a juventude máis os casados, vellos e todo. Os vellos bailaban coas mozas, as mozas bailaban, xa digo, igual cos vellos, tranquilamente, todos éramos unhos. Sí. Daquelas canto se ganaba indo tocar por aí? Era sola mantidas ou pagabanlles algo? Ui, nos daquelas a peseta. Sí. Cando íbamos aos carnavales, a Santiago de Arriba, empezamos a ganar a peseta, de cada un. Ya mantidos, non? Sí. Desde logo nos gaiteiros é o prezo máis pequeniño que hai, que xa non ten importancia, ainda case levan máis un exi por a misa, ou se poña cantada, e eso, que además o que se gana, para contar a verdade, é unha miseria. O que ganan outra clase de músicas por aí, verdadeiramente non se quita nada. E botaban moitos días por aí fora, cando marchaban a tocar? Sí, botábamos, sí. Xa tíamos quedado fora da casa en varios sitios, claro, como era lexos e eso, tíamos quedado moitas veces. Moi ben, pois hoxe non lles vamos a pedir que se queden en ningún sitio nin que se vayan lexos, porque vostedes que están aí ao outro lado da televisión poden ver unha actuación novamente do Grupo Silvas daqui de Monforte.
Pois así rematamos, amigos. Esta era unha edición máis de Sons e Danzas do Val. Hoxe tiveron vostedes a oportunidade, vostedes e máis eu, de coñecer un poquinho máis da música e da historia do grupo daqui de Monforte, os Silvas. O grupo coñecido, como lles decía cando comezábamos, por os gaiteiros do Pequeniño. Así que non me queda máis nada que citalos para unha próxima edición de Sons e Danzas do Val, aquí en TV7, non me fallen.